Aínda que non se poderá celebrar a recepción de Reis tal e como estaba prevista, os nenos a Pobra non quedarán sen ver os magos de Oriente. Terán a oportunidade de falar con eles a través de videochamada. Para facelo deberán rexistrarse na web apobrasegura.org antes do 3 de xaneiro. Os Reis Magos non van poder vir como veñen todos os anos na súa cabalgata maxestuosa, pero chamaron por teléfono ao Concello e dixeron que están dispostos a ter contacto con todos os nenos e nenas da Pobra que queiran falar con eles e pedirlle todos os regalos que desexan. Por iso nos deron unha dirección para facer unhas videoconferencias cos Reis Magos do Oriente. A idea é que cada neno ou nena elixa o rei co que quere falar. E para iso ten que cubrir, registrarse nunha página web que se chama A Pobra Segura. Esta non é a única iniciativa deseñada polo Concello pobrense para celebrar este Nadal atípico. Co obxectivo de despedir o ano todos xuntos, o Departamento de Servizos Sociais lanzou unha campaña animando aos veciños a subir vídeos e fotos nas redes sociais, felicitando o ano acompañadas do cancelo Apolo 21. Dende o Concello queremos lanzar a iniciativa, é unha cousa moi sinxela, que é simplemente poñendo nas redes sociais, subindo un vídeo ou unha foto co hashtag Apolo 21 a Pobra, pois podamos compartir e desexarnos entre os veciños e veciñas do noso Concello, xa que non nos vamos a ver nas rúas, desexarnos uns aos outros feliz ano novo.